fai falta. Ouvímonos así ben. Ouvímonos ben. Un placer inmenso. Cando cheguei hai 3 meses a ter esta pequena responsabilidade, unha das personas das que máis me alegrei de conocer, que antes conocía un pouco, pero pois é precisamente o señor Mandianes, que todos os días nos pon un mensajiño con unha reflexión. Todos os días, ou unha foto bonita, ou unha cuestión, pois, o mellor levantaste a mañá temprano, porque el depende da hora, non toca, os relojes non sei se existen, pero sempre ven esa... Ca chuvia os meus relojes non van. Sempre ten ese toquiño especial. Temos tido muchísimas conversacións. Estudiamos no seminario en distintos anos, con 20 e tantos anos de diferencia, pero só nos anos. Eu penso que os pupitres e as camas serán as mismas, e a comida seguro, porque non se comía un carajo. Entón, temos esa afinidade de que ese colegio non sei o que ten, o sea, todo o mundo renega, pero ao final todos nos encontramos unha impronta, non? Estuve no seminario, joder, estuve no seminario, tú que non estuveches, tal, non sei que. Eu estuve en moitos, pero estuve nos Milagros, estuve nos Maristas, porque non era así moi tal, pero nese sempre te encontras xente. Hoxe hai da miña quinta por todos os lados, o sea, desde alcaldes, médicos, arquitectos, só hai un. Non, outro máis. Funcionarios poucos, o sea, a verdade é que funcionarios poucos, pero sempre che abre unha porta. O sea, unha das desconfianzas máis grandes que había cando nos chegamos ao ayuntamiento era a iglesia e os mercedarios, porque te sentabas co BNG, o primeiro que salía dicindo Diego aí, joder, nós non vamos a misa, que non irás tú, nadie te manda, fai o que queires e tal. Entón chegabas a falar co Óscar, miraba aí daquela maneira e oi neno, que eu fun antes que ti ao seminario, e antes que ti estuvemos aquí. Entonces, todas esas historias generaron entre nós unha certa afinidade. Depois de ler, non o lín inteiro, pero si te imaginas o que podía ser Colombia e a súa vida de misionero, e unha frase que si me quedou, das moitas que hai, pero que prefieres, a xusticia ou a vida? Entón, bueno, hai momentos en que un non pode pensar na xusticia, da mesma maneira que hai momentos en que un non pode pensar en determinadas cousas, senón ten que dedicarse todo o seu tempo á subsistencia, por decir de alguma maneira. Moitas veces pensamos que todo o mundo está pensando en nós, o sea, porque estás facendo aquel parque, que estás facendo aquilo, estás publicando isto, un terremoto e tal. Non, a xente está pensando nas súas cousas, cada un a súa historia, e se cuadra que cas, pois eses 5 minutos sí que pensan en ti, como pensa el todos os días en nos cando nos manda ese pequeniño mensaje. Pero bueno, que ten que falar a él, Manolo. Eu xa acabei. Encantado, espero muchísimos máis. Nada, boa tarde. En primeiro lugar, graciñas a Gerardo e moitísimas gracias a Mandianes. O Dr. Mandianes, pois, desde fai un tempo tuve a sorte de que me brindou a súa amistade e, bueno, o que dice Gerardo, tamén eses detalles do día a día, porque a amistade cuídase no día a día, a amistade e ese puntiño cada día que saber que estás, que despertamos. Os dous temos un defetiño, madrugamos moitísimo os dous, levantámonos, gustanos ver como rompe o día, e entonces levantámonos moi cedo. Os dous nos encanta ler, igual que a Xerardo e Iaco, nos encanta ler. Eu tuve a sorte de ler o libro, pois un día pasei por aquí e dixen a Vicente, deixamos xa para coller. Comentaba yo a Mandianes, foi moi fácil de ler, enganchoume tanto que o lín dun sobetón, tragueino todo nun día. A min o que me empatoume pois unha frase, o que dice, empatoume unha frase que aí ves a calidade humana que ten para min Don Manuel, que ten, sí, para min sí, merécelo. Sí, que ten, pois verás, que decía el, oxalá puidera eu sufrir todos os males do mundo e que o mundo non nos sufrira.
Iso é cando unha persona se sinte grande, grande, grande. E non é ser nin mártir, nin moito menos. Non é sentirte mártir, nin sentir pois que precisas dávidas, nin medalla algunha para despois, nin que che eleven os altares. Simplemente foi ese despois os valores en sí, os valores de un misioneiro. Eu creo que a calquera nos gustaría ser misioneiro, porque aí é onde se ve o que falaba moi ben Xerardo, os valores que hai aí, a unidade, a colaboración, porque cando hai pouquiño, o ben é repartilo, como por desgracia, o moito non se reparte, por desgracia sempre se reparte o pequeniño, e o valor que teñen as cousiñas pequeniñas. Os medos que pasou moitos medos, é lógico, pero el non pasou medos, porque eu creo que nunca tuveches medos. Nunca tuveches medos porque, verás, el non lle facía dano a ninguén, el estaba ali para axudar e para colaborar ca xente. Entón, aí non ter medos, se tú non lle faz dano a naide, non podes ter nunca medos. Non os tes, porque naide che fai facer dano. E que sí, o que máis me deu foi o libro, pois non é que hoxe carezamos de valores, porque hoxe temos valores, quizás son distintos, porque quizás a globalización e as novas tecnoloxías nos levan a viaxar no tempo e vixamos nos amistades esas de lonxe que son amistades, pero non é amistade real que temos no día a día. E non me quero estender moito máis porque que no merece Mandianes e el pode explicar pois o que viviu, as súas vivencias aí nese mundo que en realidade é un mundo precioso, é un mundo que, como ben decía Mandianes, cando eu creo que ainda a día doxe bota de menos aqueles cachiños tan grandes e que o enxeron tanto e que lle deron tanta vida porque estaba loitando por causas nobles e causas moi grandes, causas que era un pouquiño, pero eran tantos pouquiños que facían infinitos. E nada máis, simplemente darlle as gracias a Mandianes pois por convidarme a que estuvera ao lado de hoxe. Boas noites. Moitas gracias ao señor alcalde, á Biblioteca de Verín, gracias Manuel, e gracias a vostedes estar aquí. Cando veño á Biblioteca de Verín, ou a Verín en general, prácticamente sentime xa como na miña casa. Ademais de estar presentes amigos desde fai moitos anos que están aquí, pois o resto son amigos máis recientes, pero amigos ao fin e ao cabo. Como dicía o señor alcalde, como decía Gerardo, gracias, como decía Gerardo, o home non é donde nace sino donde pace, pero non dixo a frase exactamente, quero dicir o que quería dicir, pero ali onde pace, si pace con outra xente, con amigos, rodeado de cariño, a vida cambia completamente. Moita xente nosa que se marchou ao estranxeiro, pacía, pero non era ben recibida, non. Polo tanto, aquela alimentación non era como a xa. Vame permitir, vou sacar papeles, porque vou falar un pouco exactamente do libro. O libro, en principio, non é unha novela, non é un libro como os outros que lles teño presentado aquí xa, non? Que eran ensaios ou estudios científicos de costumbres, de culturas, etc. En blanco é unha novela. Moitos que han lido a novela e que me conoce máis ou menos pregúntame se é unha biografía. Non é unha biografía, pero agora lles explico por que se parece a unha biografía. O conteñido da novela é un rapaz galego que é sacerdote e márchase misionero a Colombia. O primeiro choque recíbeo no barco. O barco leva un capellán, pero cando el sube en Vigo, cando embarca, o capitán do barco pregúntalle: vostede é o misionero? Dice: sí, que ben. O capellán que levamos un italiano
pero non sei se vai borracho, se vai drogado, se vai mareado. O caso é que embarcouse en Liverpool connosco e nunca máis yo viu ninguén, vai desaparecido. Bueno, fixeron amistad entre o capitán e o rapaz e invitaba todas as noites ao seu camarote, que era como unha suite. E hai unha frase que lle dice, mira, bueno, porque este rapaz sacerdote protéstalle pola vida que leva o capitán, que todas as noites chama a chavalas ao seu camarote, e dice, pero vostede que vai facendo? E dícelle o capitán, dice, vostede foi educado para monxe, pero resulta que vai a ser misionero ou vai a ser sacerdote. A súa vida non vai a ter nada de monxe, vai a vivir no mundo. E o sacerdote empeza a dar voltas e voltas e voltas. Chega a Colombia e dáse conta que fala a mesma lingua cos colombianos, cos indios en Colombia. Falan todos o castelán, pero non se entenden exactamente como se entendía ca xente aquí en España. Que ocurre? Que moitas veces utilizamos as mesmas palabras, pero o conteñido que queremos expresar non é o mesmo. E iso ten unha explicación lingüística, exactamente. A lingua é para expresar con sonidos as nosas experiencias da vida cotidiana. Cando nos falamos chino, nos entendemos o chino, como un chino, ouvimos o mismo, pero non sabemos que hai detrás dese sonido. Ese é o problema. E o misionero pasoulle o mismo en Colombia, pasoulle un pouco. E empezou a entrar en crisis de alguna maneira. Empezou a explicar conteñidos teolóxicos que ele había aprendido no seminario. Pero aquela xente, todos aqueles conteñidos abstractos, non lles dicían gran cousa. E afondouse a súa crisis, porque, ademais de non entender moitas veces as palabras, non entendían os conceptos. E a crisis iba a afondar. De tal maneira que se convenceu este xoven sacerdote de que non é que tuvera unha crisis el de fe ou religiosa, é que había unha crisis, había unha distancia entre el e a xente coa que el quería entenderse. E máis, aquel quería evangelizar. Pero ele empezou a estudiar e viu que a crisis era moito máis profunda, porque os políticos que chegaban por ali, os sociólogos que viñan a facer investigacións, non se entendían ca xente, e moitas veces non se entendían entre eles. E seguiu estudiando e viu o problema que puña o Manuel, a globalización. Empezou a ver que a crisis, a falta de entendimento era política, religiosa, espiritual, e sentiu, cando se reunía con outros misioneros, que se falaba de que a xente deixaba de practicar a religión, de que había moitos ateos, e el seguiu estudiando, e deuse conta de que moitas veces e moita xente a que os outros misioneros lle chamaban ateos non eran ateos, seguían creendo, pero entendían a religión de outra maneira que aí entendían os misioneros. Por lo tanto, chegou á conclusión de que él tiña que escribir algo. Pero, para escribir algo, hai que concretizar todo aquilo que queremos, que o protagonista quere dicir. O primeiro que fixo foi buscar un protagonista. Ustedes teñen a experiencia de ler novelas, que todas as novelas teñen un protagonista, como as películas. Cal é o protagonista? E ele escolleu un protagonista que tuvera os rasgos que el conocía mellor. Colleu un sacerdote, colleu un misionero. Pero o protagonista, misionero, tiña que ter
moverse nun espacio e nun tempo. Entonces, que tempo e que espacio colleu? O espacio primeiro. Dice, o tempo que se utiliza nunha novela non é o tempo dos físicos, non? Nin o tempo dos químicos, nin o tempo histórico. É o tempo existencial das persoas. Que é o tempo en realidade? Por que medimos o tempo? Nós medimos o tempo polo paso dos anos. Pero dentro dun ano, por que medimos o tempo en estacións? Pero en que se distingue unha estación da outra? En que cada estación ten acontecimentos diferentes. Un político medirá dalle importancia ao tempo electoral, aos períodos electorales, pero ademais as reunións no consistorio, os proxectos. Unha agricultora que lle dá importancia en que, por que define o tempo? Hai pouco acabou o tempo da sementeira das patacas, agora ven o tempo das matanzas, e así. O tempo definímolo por aquilo que imos faguendo no tempo. Pero hai un espacio, porque un protagonista dunha novela non pode vivir fora do espacio. E que é o espacio? O espacio non é máis que ustedes pechen os ollos e pensen no espacio. Verano cheo de cousas. O espacio é, estamos en Verín, o Val de Monterrey, as Estivadas e a Limia. O espacio é a relación de cousas. Pois o protagonista móvese nun espacio, en un tempo. Como eu, o espacio que mellor conocía era o que había vivido, a este protagonista prestei o meu espacio. Entonces, este protagonista que está en Colombia partiu de Galicia, chegou a Colombia, veuse a España, foi a Francia e acaba, non lle digo onde acaba porque senón non lle ten interés a novela, pero acaba nun sitio que para min é moi común e estou que seguro que para vostedes tamén. E doulle un tempo, e o tempo tamén é o que eu fun vivindo, pero o que conta non é exactamente o que eu vivín. Por qué? Para este protagonista eu estudiei moitas cousas, lín moitísimo sobre a crisis actual, política, social, espiritual, e funo a él como que encarnaba todas estas crisis, todas estas problemáticas. Todo vaise movendo de problema en problema, de problema en problema. E o que dicía Manuel, encontrarse a vida del é un auténtico problema, constantemente. Por qué? En cada páxina dunha novela ten que ocurrir algo. Se vostedes van lendo unha novela, encontran unha páxina que non ocurre nada, deixamos a novela porque isto non me dice nada. É como, pensen nas series de televisión. Por que non se engancha unha serie? Porque ou dan detalles sobre unha cousa que eles queren explicar, ou cada sesión da serie ocurre algo, ocurre algo, ocurre algo, aunque ustedes están esperando o acontecimiento final. Bueno, para facer isto, eu tuve que ir lendo libros, novelas e, sobre todo, libros do momento que eu estaba vivindo, da historia de Colombia. Neste aspecto, non me faguía falta moita cousa, porque eu vivín 5 anos en Colombia, fai 40 anos agora. Claro, todas as cousas que se leen na novela sobre Colombia non é que estén ocurrindo agora, ocurriron naquil momento. E ao protagonista ocurrironlle varias cousas, por suposto. No medio de todo isto, porque a vida deste protagonista é moi intensa, non? El expúlsano de Colombia, antes habían expulsado de outro país, ten enfrentamientos ca guerrilla, ten enfrentamientos co exército, e el vive entre o exército e a guerrilla. O exército pensa que é confidente da guerrilla, e os guerrilleros pensan que lle conta cousas da guerrilla ao exército, e el conoce os dous. El ten amigos nos dous bandos. Esta é a desgracia del. Moitas veces, un amigo que está aquí, e do outro día falábamos que moitas veces saber cousas é moi peligroso.
E é verdade, sobre todo se son cousas graves. Cuanto máis sabe, máis risco corre. Vostedes acordaránse, moitas veces hai un gran crimen e collen o sospeitoso. Dalí a 3 días, un accidente. No primeiro momento non se sabe nada, empezan a investigar, coño, amigo do que morreu, é que sabía cousas. Peligrosísimo. O protagonista da novela pasa yo mismo. Vai de golpe en golpe e vai sabendo cada vez máis cousas e cada vez se lle complica máis a vida. Hasta que o botan de Colombia, vense a España, marchas a Francia. Eu seguín este camiño, pero todo o que lle ocurre a este señor exactamente non se me ocurren a mí. Entón, en medio de todo eso vanse contando anécdotas. Por exemplo, que ocurriu, a novela ocurriu a un misionero, a anécdota que lles vou a contar. Un día estaba un misionero nun velorio, rezando, pois, o rosario, toda a xente moi devota, rezando. E chega unha chica. Os mesmos colombianos decían, dice, colombina e teutónica, o sea, unha chica moi ben dotada. E dice, padre, se ha marchado sin pagarme. Dice, ¿cómo que se marchó sin pagarme? Pero o misionero non sabía absolutamente nada. Como decía Manuel, él era como abogado de todas as causas perdidas. Colle o rosario, dallo a unha señora e dice, siga rezando. Dice, pero eu non sei rezar. Unha india. Dice, eu non sei rezar. Eu rezo cando está usted. Sigo e digo e fago o que usted me dice. Bueno, o caso dice, pois cante o que sepa. O misionero sai coa aquela chica que non sabía nin como se chamaba. Os 50 pasos o velorio era como unha cantina, rancheras, a xente bailando diante do morto. Non se escandalizaba nada porque o misionero sabía que moitas veces os velorios entre os indios terminaban en pura borrachera, cantando, bailando. Era unha festa, pero non porque non souperan o que faguían, senón era unha festa para despedir o morto. Era o cual é unha terapia maravillosa. Hoxe nós precisamos moitas veces, mandan grupos de psicólogos para atender as persoas afectadas. Os indios non precisaban de psicólogos para nada. Entre eles ocurría eso. Bueno, o misionero márchase con esta chica. Contábame o misionero, que non poño o nombre del, que dice, pero onde temos que ir? No, veña comigo, as cantinas. Chegaba ás cantinas, como ten as porchas cortadas polo medio, foi así cos codos, sabía, entraba. E o misionero era máis pequeno que a min, imagínese vostede. Dice, está aquí? Dice, non. Bueno, saía outra cantina, está aquí? Non. Aquí lee. Chega o misionero, perdona, colle o tío pola solapa, bota a mão á cintura, así, dice, o le paga o lo mata. Dice, padrecito, no se ponga bravo. Dice, estoy tomando un descanso, pero vuelvo. Era unha prostituta, o home fartouse de estar, foi tomar unhas cervezas e volvía. Dice, usted volverá, pero agora paga yo que lle debe, logo faga o que quere. Era rosario. O día siguiente, tamén o conto na novela, estaba o misionero á porta da misión lendo o seu breviario e chega rosario e diante del e fai así, traía como unha especie de toga e fai así, dice, padre, traía roupa interior, por supuesto, dice, padre, quero lle pagar, pero a miña única maneira de poder pagarlle é esta. O misionero, cando mo contou, e eu igual, estou emocionado ainda, choraba de emoción. E dícelle, vaite en paz, porque mo tes pagado de sobre que a confianza que me fixeches.
era unha prostituta que viña a servicio de padre. Anécdotas destas vanse contando, son todas históricas as anécdotas, todas, non hai ni unha inventada. É exactamente para romper a tensión que crea a novela, porque a novela, xa te digo, é a tensión entre na que vive alguén atrapado entre o exército e a guerrilla. Hai outra anécdota moi bonita. Estaba un misionero dormindo na súa cabaña. A cabaña deste misionero era como a miña. Eu dormía durante 4 anos, foi a miña casa, un techo de palma con 4 columnas e as paredes de palma. A iglesia eran 4 columnas sin palma ninguna. E esta era a casa do misionero. Pero o meu cuarto, que era o despacho, o cuarto, estaba separado da sacristía, que era todo o mesmo edificio, con unha parede de palma. O misionero sentiu algo fora a noite, dice, que anda aquí? E saíu. Mirou primeiro, había unha cosa así de palma, era un señor borracho como unha cuba. Axudou-no a entrar, colleu-no, puxo na sacristía, e o misionero tiña un colchón para lle deixar ao obispo cando viña, porque o obispo, cando me veu a visitar a min a misión, dormía no chan como a min. É que non había camas, ademais. Ou nunha hamaca. Eu dormía ou nunha hamaca ou nun colchón en tierra. Bueno, a mañá o misionero levántase, reciba a xente que ven, a xente ven na misión a consultarlle todo o misionero, todo. Antes de ir ao médico ven onde o misionero. O homiño non se levantaba, en fin, xa cando marchou, chegaba o mediodía, abriu, nin home, nin colchón, nin o cepillo ese onde piden as limosnas, non sabes? Dice, bueno, e isto que pasou? O misionero colle, vai por o poblado, mirando en todas as cantinas, pum, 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 ali está o home, cunha mesa chea de cervezas e cunha borrachera de verte Cristo mío. Dícelle, devolvamos o diñeiro. E o colchón dice, padrecito, lo he bebido todo. Coño, lo has bebido todo. Vai onde o cantinero e dice, oye, o diñeiro e o colchón. Dice, padrecito, se lo ha bebido. Dice, usted devolvame o diñeiro e o colchón e encárguese que lle devolva o diñeiro este señor, ou saquelle da barriga. De tal maneira, o misionero collese o diñeiro, collese o colchón, pula misión, pum, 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 preguntaba a xente e dice, padrecito, lo has robado, lo has robado. Sí, sí, me lo he robado, se lo he robado al cantinero. Marchouse co colchón. E así, un montón delas, non? A novela está contada cunha estrutura de diario. É como se este señor fora escribindo un diario e a través dese diario vanse vendo todos os cambios que el vai sufrindo. Todas as anécdotas, toda a relación ca xente, os crímenes... A novela é moi dura, ten escenas moi duras. Normalmente, cando se lle dice a unha xente que a novela é moi dura, pois é ou sexo, ou... Non. A novela de sexo non ten nada. As escenas duras son os enfrentamentos entre o exército e a guerrilla e, sobre todo, as vítimas que están polo medio, que é il e os campesiños. O que fai o exército cos campesiños e o que fai a guerrilla. Por qué? Porque lle ocurría como a co misionero. O exército castigaba os campesiños porque decía que lles informaban a guerrilla e a guerrilla castigaba os campesiños porque decían que informaban o exército. Vense para Europa e o final, bueno, dentro da estrutura da novela é que hai un chaval que se considera, é unha ficción, un chaval que vive en Barcelona e ven pasar vacacións en Galicia a casa do abuelo e anda buscando nos queixós e encontra un manuscrito
empeza a ler, dice, que cousa máis interesante, non? Dice, pois este foi o amigo do abuelo, tal. E empeza a ler.